Tan só residentes e servizos autorizados poderán circular polo lugar de Leborei na parroquia pontevedresa de Cerponzóns. A medida busca rematar cos problemas que provocan os vehículos pesados que atravesan a zona para cruzar entre as estradas de Vilagarcía e Santiago. Expuxemos a proposta, o acordo ao que chegáramos cos veciños e veciñas de Leborei a semana pasada na xuntanza, a de cortar con sinalización de prohibido circular agas residentes e servizos no propio núcleo de Leborei. A decisión tomouse esta mañá na reunión que mantiveron representantes do Concello de Pontevedra, da Axencia Galega de Infraestructuras, da Dirección Xeral de Tráfico e da Garda Civil. A proposta xa contaba co visto bo dos veciños deste núcleo. Moi boa sintonía na xuntanza por parte de todos os organismos implicados. Acéptase, polo tanto, a proposta que facemos desde o Concello, considerouse que era a máis acaída e a que vamos a levar adiante. A intención é que a medida entre en vigor de xeito inminente, unha vez estean disponibles os sinais para marcar as novas restriccións. Datas non vos podería dar porque estamos pendentes de materiais de sinalización, porque, como sabedes, hai unha falta bastante grave de aluminio e, en caso de sinais, que neste caso son personalizadas, pois non sabemos o que nos vai a tardar. A pesares do acordo, dende o Concello insisten en que esta medida é tan só un parche para evitar os problemas que se rexistran na zona pola densidade de tráfico de paso. Para o goberno local, a solución definitiva segue a ser a variante de Alba. Porque nós creemos que a alternativa que verdadeiramente vai a solucionar os problemas de tráfico dos coches que se desplazan desde a estrada de Santiago ata a estrada de Vilagarcía, digamos, desde os lugares desde Alba, Cerponzóns ata Campañó, é a variante de Alba. Pero mentre esa variante non chega, instalaránse sinais que limiten o acceso a Leborei en 3 puntos diferentes.